O encontro de embarcacións tradicionais volve ás súas orixes retornando a Ribeira, localidade que o veu nacer a principios da década dos 90. Que o encontro de embarcacións tradicionais nacía en Ribeira no ano 1993 e, por tanto, 32 anos máis tarde, volve ás súas orixes. Para min é unha cuestión especial porque Ribeira é unha vila mariñeira ligada completamente ao mar, o noso porto, a nosa tradición e, sobre todo, a nosa economía ten que ver coas embarcacións tradicionais e de aí foi xurdindo toda unha serie de industrias que hoxe nos potencian como o concello marítimo e conserveiro que somos. Faino na súa edición máis internacional con delegacións chegadas de toda Europa e mesmo de América, cunha representación de Chile. Era a primeira vez que tiñamos unha delegación americana pacífica do Océano Pacífico en Galicia, que é algo moi importante. Non só iso, sino que ademais a expedición chilena mostraba un moi especial interese en participar no encontro de Galicia. Quere decir que esa festa galega da cultura mariñeira representou para eles unha gran oportunidade. Seguramente máis alá da vistosidade, da espectacularidade dos barcos, máis alá diso, centrado especificamente na transmisión de coñecimentos, na transmisión de saberes dos carpinteiros de Ribeira. O Concello de Ribeira quixo brindar unha recepción aos integrantes deste colectivo que coa súa participación no encontro busca compartir experiencias e estreitar lazos entre as culturas marítimas de ambos os dous países. Hoy día estamos acá en Galicia estrechando lazos y, como bien dice el alcalde, para nosotros el mar es una gran oportunidad porque volvemos, ¿cierto?, a encontrar también gran parte de nuestras raíces aquí en Galicia. También queremos dejarlo desde ya invitados porque el próximo año se conmemoran 200 años de la anexión de Chiloé al territorio nacional, a Chile, donde Chiloé foi o último bastión de la corona española en América. Dende o Concello fixeronlle entrega das cartas náuticas da Ría da Arousa de Domingo Fontán. Pola súa banda, o alcalde recibiu de mans os membros da delegación chilena unha maqueta dunha embarcación tradicional, así como unha publicación sobre a carpintería de Ribeira no país austral.